Os nacionalistas presentaron unha iniciativa no Concello a través da cal demandan a restauración do barco situado na rotonda de Xarás. Segundo eles, a mellora da embarcación serviría para deter o seu deterioro e mellorar o aspecto deste elemento que dá ben vida ao municipio. Cando a xente ven pola autovía e entra no noso Concello, a primeira impresión que recibe é o barco, que lle dá como a sensación de que está chegando a unha población mariñeira, é como a primeira impresión de ben vida. Supoño que a xente se dará conta de que somos unha cidade volcada ao mar. Sin embargo, atopámonos que o barco se atopa nun lamentable estado de conservación dende vai anos. Quero dicir que non sei exactamente, pero desde 2015 que se puxo, leva moitos anos sin facer labores de restauración nel. De tal xeito que, bueno, xa se ve que todo barco necesita tratamento de pinturas, en fin, todo isto, non? Para o BNG, esta é unha mostra máis do desleixo do goberno local no coidado do patrimonio cultural e histórico do municipio, que se estende tamén ao mobiliario público, como é o caso de parques infantis e áreas de lecer, que presentan tamén un deficiente estado de conservación. Dase a circunstancia, ademais, que os nacionalistas xa presentaran ao inicio do actual mandato unha moción semellante que pedía un plan de mantemento de equipamentos públicos que resultou aprobada pola Corporación Municipal, pero que polo de agora aínda non se puxo en marcha.